食育 Educación alimentaria en Japón. 食育。日本には若いうちにちゃんと食べる習慣を身につけることが重要です。En Japón, desde pequeños, dáselle importancia a aprender a comer bien. バランスの取れた地元の季節の食材を取り入れた食事を意味します。Esto implica una dieta equilibrada con productos locales de temporada. 学校には家庭科の科目があります。Na escola teñen unha materia do fogar cateicaそれで料理の授業を取ります。que inclúe, entre outras cousas, cociñar atendendo a estes principios. そして学校で毎日クラスメートと昼ご飯を食べます。Ademais, o normal é que almorcen na escola cos seus compañeiros. 学生がよく料理の配膳します。E acotío, os estudantes turnanse para servir a comida その後、よく片付けもします。e recoller despois. 高校生はよく弁当を持っていきます。Tamén é común levar a comida preparada de casa, mento, sobre todo en secundaria. 基本的な食事の構成は炭水化物、普通はご飯です。と、タンパク質と野菜です。A estrutura básica para unha comida equilibrada consiste nun carbohidrato, normalmente arroz en Japón, proteína, pescado, ovo, carne, tofu e verduras. 多くの人は毎日スープを飲みます。特に味噌汁。Es normal tomar sopa todos los días, sobre todo sopa de miso. スペインのように食事の社会的な側面も大切です。Como en España, tamén se valora moito o aspecto social da comida, 学校でクラスメートと家で家族と食べます。sexa cos compañeiros da escola ou coa familia en casa. こうして食べ物に感謝します。健康的な習慣が確立されます。Así apréciese máis a comida, establecese unha rutina sa.